Venga. Mira, Loli, que neste país se discute que o río é o máis grande. O de Lira. O de Carnota. E non é ningún deses dous. O máis longo é o de Araño. Anda. En Rianxo, na provincia de Coruña tamén. Todos. Pero, curiosamente, o que maior cantidad de gran, millo, centeo, patatas, o que fose, é capaz de almacenar, que maior volumen ten, é este, o de pollo. Aparte, Este precioso. Mira, es un arroz usted, fíjate o ancho que é. E ten 3 pés. 3 filas de pés, é unha estrutura, cuidado, cuidado, inmensa. guapa. Bueno, pois este é o máis O que ten máis capacidade. O sea, vas a superficie, pola altura, máis aínda, se aproveitamos o cumio, o que maior volume é o do mosteiro de pollo. Que curiosamente... O sea, metemos un gol a Coruña. Non me metemos gol ningún, porque aquí, cando se trata de discutir, discútese o humano, o terrenal e todo, é seguro. Pasa como o río de Lira de Carnota. Cae a Jun que foi medir e resulta que un ano o de Lira medía máis que o de Carnota e viceversa. Entón digo eu, o que é medible non é opinable en ninguna parte do mundo, pero en Galicia sí. Igual que a superficie das leiras, os marcos andan, teñen vida propia, o sea, con esa pedra un ano vai para lá, outro para cá. Pero iso é as meigas de noite, que as moven. Non sei se de noite ou de día, pero aquí cando hai que discutir, se discute. E curiosamente, fíjate que todos estes hórreos, claro, donde quen tiña capacidade tanto grande, o poder que moitas veces a Iglesia tiña tal. E curiosamente todos están relacionados coa Iglesia, porque os hórreos da xente da pé, do común, era unha cousa para guardar o da casa e malamente daba e punto. E aquí, en Pontevedra, claro, xa non cabe discusión, isto é o máis grande. Sí. Pero hai outro que tamén debería de estar entre os destacados e que é moi descoñecido, que é o hórreo de Vilaboa, da Rectoral de Vilaboa. Pois temos que ir a velo. E temos que ir a velo, como temos que ir a ver agora, que estamos aquí, e vamos a tomar, como digo, un brunch. Pois vamos. A Combarro, que de aquí nada, xa non fai falta nin coller o coche, vamos andando. Pois vamos dando un paseiño, vale, que o pues día tamén está bo. Sí, vai chover. Pero Galicia é especial. Sí, chove cando chove.